Compostela Mais é a nova ordenanza de garantía básica cidadá que propón o Goberno de Compostela Aberta para atender a situacións de vulnerabilidade e exclusión social. Ten dous piares, a Renda Municipal de Garantía Básica Cidadá e as prestacións de rescate social. A Renda Municipal de Garantía Básica Cidadá ten tres características. É temporal, extraordinaria, ten unha duración máxima de 12 meses prorrogable ata 24 meses e está vinculada a un itinerario de inclusión cidadá. Con respecto da actual ordenanza, supón un incremento do 20% nas cuantías a percibir, pasando a 532 euros cando hai un único membro na unidade de convivencia ata 798,58 máximo cando na unidade de convivencia hai 6 membros. Os criterios de acceso tamén se mudan. O acceso vai a ser máis sinxelo, vai a permitir que se inclúan persoas que teñen débedas coas administracións públicas e requiere un tempo de empadroamento de 6 meses. Estamos traballando para facer unha Compostela máis social, máis solidaria e máis sostible.